a ver, nos coñecémonos en Compostela por diferentes motivos, fomos estudar alá e tal. E bueno, daquela pois non había así moitos cuartetos de muller. Bueno, de feito había uns seráns, que eran os seráns da Sala NASA, unha sala mítica así de chévere, dunha compañía de teatro e tal, e facían foliadas unha vez o mes ali na NASA. E entón era aquelo de, ostra, pois nos seráns da NASA non hai ningún cuarteto tradicional de mulleres e tal. Entón, bueno, a raíz diso e de que pois íamos tocando nos bares, coñecémonos tocando realmente onde nos deixaban tocar. E entón, pois xa foi como un crevacabezas de, ostra, tocas o tamboril, ostra, cantas, ostra, acordeón, gaita, foi como perfecto para nós nese momento e tamén tiñamos esa, bueno, esa ilusión, esas super ganas de que estábamos facendo algo novo que non estaba feito, non? Polo menos dende unha... Iso, tamén a nosa o xeito de traballar é moi horizontal, moi consensuado, e nada, o nome Habelas Ainas, ou seja, Habelas Ainas as meigas da Idade Media que as queimaban, bueno, en teoría por ser bruxas, non, pero eran porque eran mulleres libres, loucas, solteiras, que tiñan un montón de, bueno, de sabencias, de coñecementos e non lles interesaba, non, nin a igrexa, nin os poderes daquel tempo. Pois a verdad que Habelas Ainas nos veo así como algo... Tiña que ser ese, nos sentíamos ben. Pero sí que é verdade, bueno, pensamos un de coña e outro tal. O de coña é muñeirómanas, a tope. E logo pensamos noutro que era as valquirias, que eran unhas mulleres amazonas que cortábanse un peito para poder tirar ben do arco. Eso pensamos, pero Habelas Ainas mola. Eu empecé con 9 anos a tocar o tamboril aí na banda, bueno, da miña parroquia. Despois pasei por algunhas formacións, de feito, bueno, con Jara, aquí antes tiñamos un grupo que se chamaba Lúa de Fouce, con 2 compañeros máis. De feito, antes preguntaban aí, bueno, que ao final todas as preguntas se enlazan, pois Festiña, non? O tema de Rosalía de Castro que tocábamos nos Jara e eu, xa antigamente nese grupo. Despois tamén, bueno, con Fiandola, tamén outro grupo no que estiven. E, bueno, agora con Habelas Ainas, e a verdad, para min o mellor proxecto no que estive na vida pola relación que temos entre nós, porque é un traballo totalmente horizontal e moi contenta, para sempre. Si nada, eu empecé en Ferrol nunhas cantareiras ali en Caranza, Ecos da Terra, e logo xa chegando a Compostela, pois eso, como decía Arantxa, tiñamos este grupo Lúa de Fouce, que a verdad que estaba moi ben tamén, e fixemos un montón de concertos, e logo, pois, a verdad que a miña vida se divide entre música folk e música para crianzas. Entón levo moito tempo tamén, bueno, pois, compartindo con outros compañeros músicas infantís, con moitísimos estilos, rock, funky, soul, reggae, de todo. E Habelas Ainas, que, bueno, pois é unha maravilla poder atoparnos e compartir nols, non? Todo o que sentimos que podemos aportar tamén a nivel social, como músicas. Bueno, pois eu comecei tamén con 9-10 anos, comecei ali cos gaiteiros da miña aldea, encantabanme os sábados porque sempre ia ensaiar con eles, e, bueno, despois, pois na escola tamén. E logo, bueno, cheguei a Compostela e xa na facultade eu xa tiña o ferve sempre de, bueno, de facer un grupo e tal, non? E ali estiven con un grupo que se chamaba A Jarla da Xingra, que creamos ali na facultade, que é non sei se coñecedes o barallete, bueno, a lingua sabedes, dos afiadores e dos músicos, significa a fala da música. Bueno, entón con ese grupo estiven así un par de aniños, que me prestou moito así como primeira iniciativa, non? E nada, na actualidade, pois iso, estou con Habelas, a tope, porque iso é un proxecto non só musical, é un proxecto vital, porque a filosofía é moi importante para nós, non? Como pensamos e como sentimos, e iso reflectímolo a través da música, pero hai moito máis que iso, non?
E na actualidade pois estou nun proxecto de recuperación do adufe na Galiza tamén, que se chama Adufeiras de Salitre, e nada máis. Nos non chegamos ao feminismo de pois o feminismo, igualdade, que ben. Non, foi a partir de unha seguro que estudaste na escola, non, o tema de o persoal, o natural e político, non, o persoal de cada unha. E a nos pasounos iso na nosa historia, quero dicir, nós como mulleres músicas tivemos moitas loitas, vale, no sentido de chegamos a facer unha proba de son e preguntarnos o técnico, pero cando chegan os músicos? Non, as músicas somos nós, vale, ou preguntarnos ir tocar e dicirnos, e logo falta o director, e logo o director onde vai? Ou detalles así, non? Que hai machismo hoxe? Sí, claro, no mundo da música non está exento, por suposto, e nada, e Aran quere dicir, bueno, nas diferenzas salariais, nos índices alarmantes dos feminicidios, non? Da violencia de xénero, non só con mulleres adultas, sino con crianzas, sí, é un problema social moi grave e é un problema estrutural que aínda, por desgracia, aínda non fomos quen de superar como sociedade. Entón, Si, eu, decir o que decías ti, que, as cifras parece ser que tamén din que aumentaron as violacións desde o ano pasado, etc. Eu son profe de secundaria, traballo nun centro e o vexo nos meus alumnos de primeiro da ESO, por exemplo, sempre temos que estar aí, especialmente nas clases de educación física e demais, hai moita diferencia entre os nenos e as nenas. Para actividades de deporte é difícil que os nenos o mellor teñan unha nena capitana e sigan. Igual neste centro en concreto, máis que noutros sitios, pero eu o vexo a diario no meu traballo. E, so do futuro, entón, estaría ben que o futuro fose máis feminista. E logo tamén, que o que vexo que hai moito medo á palabra feminista, non? De feito, falamos sempre de igualdade, non? E de feminismo, non? É o mesmo, non? Eu nas miñas clases digo, colle dicionario de inglés, de castelán ou de galego, buscada a palabra feminismo, non? E igualdade. Pero aínda así, parece que con ese termo que se ten un pouco de medo á palabra aínda, non? E, creo que, estamos no camiño, pero, queda moito por salchar. Eu creo que é super importante eso, porque creache unhas ferramentas interiores para, polo menos, ti poder velo de outro xeito. E falla moitísimo, porque, queramos ou non, a sociedade está... e últimamente máis, para meu gusto, moi violenta, por exemplo, non? Co consumismo, co capitalismo, e ter esa ferramenta de, polo menos, ter ese recuncho de poder respirar, gracias ao que te pode mover unha música, unha poesía ou calquer arte, é super importante, porque crea no teu cerebro e nos teus sentimentos, non? Eso que necesitamos todos para poder, non sei, incluso ser mellores persoas, creo. Si, o nome do noso disco tamén está moi en relación co nome do grupo, non? Polo que falábamos antes, Abelas Ainas somos todas as mulleres silenciadas, invisibilizadas, todas as mulleres que foron e son xulgadas, etc., non? É unha especie de lema que se utilizaba, o mellor para mulleres libres, que polo feito de ser libres, e, eran chamadas loucas. Rosalía de Castro, por exemplo, tiña Aí vai a tola, non? Que lle chamaban tola tamén, non? As mulleres o mellor que reivindicaban ou facían tarefas que non eran especificamente para elas, etc., eran chamadas tamén loucas, non? Entón, nos tamén libres e loucas para todas as mulleres que Abelas Ainas. A mí me influiu moitísimo, enormemente Mercedes Peón, porque tiña unha visión moi actual e moi contemporánea do que era a tradición. Chegoume como unha frescura, e iso a nivel o que me influiu a min. Tamén a música finlandesa, unhas rapazas que se chaman Bartina, como Leili aquí, pero en Finlandia. E a meu modo de entender a música ou de executala. Dulce Pontes tamén coñecedera, unha cantora portuguesa. Temos a Carmen París,
que é unha jotera aí de Zaragoza. Logo, bueno, outras músicas, pois, non sei, músicas negras, a Nina Simone, por exemplo, ou, bueno, é por decir 3 ou 4. E logo, así, a nivel peninsular, a min, personalmente, hai un proxecto de percusión que me gusta moito, que se chama Coetus, que, bueno, na que colaborou, pois, un estudoso das músicas tradicionais ibéricas que se chama Eliseo Parra, que ademais de, digamos, que xente máis coñecida, como Mercedes Peón, que eu tamén sempre fui moi fan dela, aparte de toda esta xente que acabamos de nomear coñecida, bueno, evidentemente as nosas vellas, non? De ir ás foliadas os serás, ou, bueno, hai anos tamén, de ir a ser algunhas recollidas, que lle debemos a ela moitas cousas, tamén a moitos señores gaiteiros, de compartir moitas festas, incluso, bueno, eu a elas tamén, a elas dúas, a Sandra non está, pero, bueno, calquera das tres, e a moita xente que coñecemos, que de vez en cando coincidimos, que ao mellor non son tan coñecidas, pero a nos influenciaron moitísimo. Especialmente, pois, as vellas que se dedicaron a manter viva a nosa tradición. É ridículo o tempo que se dedica semanalmente, non, nas escolas. Non é para nada suficiente. Hai unha visión así en xeral, non, bastante estreita das materias como compartimentos estancos, pois tamén é bastante limitador, non? O mellor, bueno, hai escolas, non digo, non sei como traballa vos, seguro que estupendamente, pero máis por proxectos, non? Proxectos máis interdisciplinares, onde, bueno, pois a música, dende o meu punto de vista, debería traballarse de xeito transversal con calquera, non, con calquera proxecto. En xeral, bueno, se falamos, por exemplo, da música galega, que é o campo no que nos traballamos, a verdad que hai espazos donde nunca xa máis está, no? De feito, hai moito que traballar aí. Eu, por exemplo, eu que son, bueno, que traballo no ensino secundario, sempre moitas veces pregunto, no? Eu son profe de galego e pregunto que grupos de música galega coñecedes e tal. E moitos sitios non me saben decir un grupo ou dous, no? E, sin embargo, pois Galicia, pois a nivel de jazz e outras historias, hai xente moi importante que está vivindo fora ou que é recoñecida a nivel mundial, e aquí en Galicia os medios de comunicación que temos propios do país non apoian o suficiente a nosa música galega. E é unha pena porque grupos habelos hainos e moitos, e unha calidad bestial que temos neste país, aparte da música noutros sectores tamén, e que, por desgracia, non teñen saída nos medios de comunicación. Como dixo o Souto, un país de artistas. Levantas unha pedra e... Sí, hai pandereteiros, gaiteiras, musicazos de todos os estilos, e para min é increíble, e músicas e músicos moi bons, con alta calidade, como contaba Arantxa, que igual están triunfando polo mundo adiante e que costa tanto ser visibles, non, aquí, e poder vivir desto, que non é nada fácil. Para os barrios que brillan con luz propia. É complicado esta vida, é como hai unha parte de ti que te embarcas, non, un pouco neste terreo porque a música é super emoción, e se non estás namorada realmente do teu traballo é difícil, sempre hai aí un desequilibrio. Entón, non está valorado o que ten que valorarse, porque hai un esforzo moi grande que a xente non o ve, que desde que se monta un proxecto, pues, os ensaios, as horas que botas e toda a enerxía que lle metes. Sí, bueno, logo tamén a valoración a nivel social parece que non é igual que outras profesións, por exemplo, no? Parece que non ten tanta importancia, bueno, non só a música, senón algunhas artes. De feito, nas nosas familias, aínda, lles costa a veces aceptar que podemos vivir desto a nivel profesional, ¿no? Que las oposiciones, tal, ¿no? Aí, ¿no? Que ainda, bueno, e aparte de eso, os prexuizos das persoas, e cos músicos especialmente, porque moitas veces, pois, o que sei, pasa que ao mellor vas a tocar un sitio e pensan que comprándote un bocadillo, sabes, hasta, no? E moitas veces tes moitos gastos, desplazamento, non sei que instrumentos e tal, e, bueno, moitas veces cando contratas unha actuación encontraste con cousas de precios irrisorios ou pola cena ou cousas así.
bueno, para nós foi unha loita laboral moi grande, por exemplo, a de conseguir ir dadas de alta en todos os concertos. Sí, alta na seguridade social, sí, dereitos laborais básicos, e para iso, pois, bueno, demos moitísimas voltas. Ao final descubrimos unha cooperativa de músicos e músicas que había en Cataluña, que se chama Musicat, e agora xa hai sede na Galiza, músicos ao vivo, e conseguimos pois facturar os nosos concertos a través da cooperativa para ter iso, pois unha seguridade social, se hai un accidente laboral, se vas a un concerto da igual, a 100 km da túa casa ou a o que sexa, pois que estés cuberta, se caes nun escenario ou se da igual, ou se te cantas veces nos festivais cando non prevén que este o palco cuberto e os cables mollados por ali, quero dicir, hai riscos no traballo tamén, non? Entón, si, para nós foi unha super loita. Chegou a Compostela. Sempre viva! Creo que podes escoitar todo tipo de música que te atrae a ti, descubre ti, igual por onde tiran os teus gustos. Da igual, de música do mundo, folk, ou hip hop, ou música clásica, da igual, quero dicir, o cerebro está super aberto, e máis a vosa idade. Eu, así como recomendación, aparte diso, repararía moitísimo nas letras que escoitamos, que ás veces non, pois igual que cando cantamos en inglés e non temos nin idea de inglés, que facemos a jonají, bueno, ás veces, por exemplo, as letras do reggaetón son de algúns reggaetóns, non digo que o ritmo tal, pero bueno, si sabes, moito rap con, bueno, un contido sexista moi elevado, non? Entón, bueno, facer un pouco de criba. Nos, por exemplo, nas nosas músicas parecenos fundamental a escolla das letras. Dentro da música tradicional tamén hai coplas super machistas, e iso tamén foi outra loita para nós, facer criba, facer peneira desas letras e bueno, ir descubrindo outras que teñen cousas que dicir, non? Sobre a beleza, sobre as relacións humanas e sobre outro mundo. Eu creo que a que máis disfruto é Festiña por dentro. Eu. Se acreditamos. Acreditan. Arantxa ten un pouco de manía. No, manía no, que va. O que pasa que, bueno, para mí sí que así en frío costa bastante, pero... É moi sí. Profunda, para empezar. No, non por profunda, sino por... redobles e redobles aí... Bueno, eu diría, bueno, gústame todas, e, bueno, vai por temporadas tamén, claro, hai temporadas que mellor estás máis canso dunha canción que de outra, depende, a mí gústame todas. Sí, fomos dicindo, eu dedícome á música infantil e traballei así en algúns proxectos que sacou a editorial Galaxia para a música infantil, que é un espectáculo que se chama Estamos no verán, e outro é a Casa do Terror. E nada, ten así algún didáctico tamén infantil e clases de pandeireta, canto, en asociacións, en coles e montaxes varios. Bueno, Rosalía de Castro, bueno, de sempre, eu a recordo desde pequena. Non a coñecín personalmente, pero claro, si na miña casa había un libro moi bello que era de Rosalía Castro, que era Cantares Gallegos, e bueno, xa de pequeniña xa tiven acceso a ese libro e sempre me gustou, ademais que, bueno, evidentemente Cantares Gallegos nos sentimos identificadas pois con moita poesía que hai aí, non? O noso tema Festiña son coplas escollidas do primeiro poema de Rosalía, de Cantares Gallegos, as de cantar. E para nós, bueno, é todo un referente, ¿no? Porque, bueno, para nós e para todo o mundo, ¿no? Que eu cando lle digo aos meus alumnos se quedan así como, sí, pero ven xente de Estados Unidos a estudiar a figura de Rosalía, ¿no? Na súa época, como muller, foi un caso bastante excepcional que ela escribise sendo muller. De feito, bueno, pues, o prólogo de Cantares Gallegos vai para Fernán Caballero, que era unha escritora, bueno, como ese pseudónimo non se sabía, pero realmente era unha escritora, ¿no? Que se facía chamar Fernán Caballero para pasar por un home, ¿no? E sempre tamén conto, por exemplo, Harry Potter, a saga de Harry Potter,
a escritora de Harry Potter, o primeiro libro, non sei se igual vos sabedes máis, creo que de finais dos 90, 99, por aí, bueno, ela, a súa propia editorial, non lle deixou publicar co seu nome. De feito, ela puso as iniciais. E quero dicir, Rosalía xa o fixo eso 150 anos atrás, por exemplo, no? De feito, foi moi criticada, no? Porque eu, cando era pequena, me preguntaba, cousa que ningún profe de galego nunca me contou, pero decía, por que Rosalía se enfadou e deixou de escribir en galego, no? E, bueno, enfadouse, porque houve moitos galeguistas que se enfadaron con ela porque Rosalía, ante todo, era feminista e defendía as mulleres, no? De feito, ten moitas cousas en castelán, en revistas e de tal, que, bueno, feminista, no? Aí por eso admiramos tamén por atreverse a ser como ela quiso ser, a pesar de que lle chamaran a tola e todo eso. Sí, porque como dixo tamén Arantxa, antes tiñamos un grupo que se chamaba Lúa de Fouce, que éramos ela e eu, e logo estaban dos rapaces. E en algún momento puntual, creo que xa no final deste grupo, quedáramos Arantxa e eu solas, las atrevidas, creo que era el Festival de Pardiñas, que recomendo moito que vaiades. Nada, en ese festival creo que Arantxa e eu quedamos soliñas así no escenario, que foi tamén moi bonito, porque éramos as únicas mulleres de 2 días de festival, as únicas mulleres de todos os grupos, fóramos Arantxa e eu, e nada, botáramos festiña por dentro, como, bueno, así un poquinho en proceso estaba aí, e así que levamos, non sei, moitos anos tocando, pero non me cansarei nunca. 2009, sí. Pois mira, 10 anos. E moita vontade para vir, porque queríamos estar con vos hoxe e, bueno, tedes unha mestra, un mestre maravillosos que a verdade é que poñen moito empeño tamén e moito esforzo para, bueno, para compartir xornadas como esta. E desde o palco, por exemplo, é super bonito, é super emocionante vervos danzar e vervos con interese, vervos disfrutar, porque, bueno, a música tamén é iso, non?